Bloque Nacionalista Galego celebrou en Lugo os seus 30 anos ao servicio de Galiza cun acto público no que o cabeza de lista pola provincia de Lugo ás eleccións do próximo día 21 de outubro, Cosme Pombo, defendeu o carácter reivindicativo do BNG. No acto, no que ademais das intervencións políticas, houbo música e outras actividades como unha exposición fotográfica que fai un repaso aos momentos máis históricos do BNG. Cosme Pombo estivo arroupado por históricos militantes como Lois Dieguez, mozas e mozas como a responsable comarcal de Galiza Nova, María Xosé Pardo, e membros da Dirección Nacional do BNG como Ana Pontón ou Mario Outeiro. E a partir de aí, en 1972, en Lugo, empeza a nacer con moita intimidade o que hoxe podemos considerar como Bloque Nacionalista Galego. Na toda esa historia, pero sempre os rebeldes, porque os rebeldes estamos no rebeldes. Se en Galiza gana o Partido Popular, o PP, Raxoi e Feijóo van a utilizar esa maioría para decir que o pobo está de acordo cos recortes. E temos en Galiza a obrigación de parar esas políticas e de demostrar, máis unha vez, que somos un pobo que se arrepón. Que no BNG, sabedes que é o importante? Cada un o seu propio líder, o seu propio guía. Forza, BNG!